Xa está en Ourense a segunda delegación de bombeiros dos Países Baixos que vai realizar unha estadía formativa para coñecer os métodos e procedementos que se empregan en Galicia na prevención e extinción de incendios forestais. Estes bombeiros neerlandeses estarán aquí ata mediados do mes de agosto e poderán coñecer de primeira man a realidade e as estratexias de extinción que utiliza o Servizo de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais da Xunta de Galicia. A primeira expedición neerlandesa rematou a súa estadía o 31 de xullo, avaliando dun xeito moi satisfactorio esa experiencia. Durante a súa estancia recibirán formación práctica e teórica no Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén, unhas instalacións impulsadas polo Goberno autonómico e que están a consolidarse como un referente a nivel internacional no adestramento de bombeiros forestais de toda Europa. No eido teórico aprenderán as características dos lumes que afectan a Galicia, mentras que na parte práctica van recibir nocións sobre a preparación física, o manexo de auga e vehículos autobomba e a condución de todoterreos, entre outros. Haberá tamén unha xornada aberta para que os profesionais do servizo poidan intercambiar experiencias. A maiores visitarán as infraestructuras que ten a Dirección Xeral de Defensa do Monte espalladas polo territorio, como as bases aéreas de Verín, Oimbra e a Merca ou o Centro de Coordinación Central de Defensa contra os Incendios Forestais. Esta iniciativa enmárcase nun programa de cooperación internacional na loita contra o lume.